O IES Val do Asma é un dos centros de Galicia onde se ofertan ciclos formativos de grao medio e superior. Concretamente, neste centro pódese cursar o ciclo medio de Electromecánica e o superior de Administración e Finanzas, ciclos formativos polos que optan moitos mozos e mozas da comarca na súa preparación cara ao futuro laboral. Os interesados en facer as probas de acceso para cursar estes ou outros ciclos que se poidan impartir en calqueira centro de Galicia, informar que o prazo de inscrición para realizar as probas de grao superior de formación profesional remata o vindeiro día 3 de febreiro. Será condición imprescindible para concorrer á proba de grao superior ter cumprido os 19 anos ou cumprilos no ano natural de celebración da mesma. Tamén poderán presentarse quen teña cumprido os 18 anos e dispoña dun título de técnico relacionado coa familia profesional incluída na opción a que opta. No caso de superación da proba, a devandita certificación incluirá a relación de familias profesionais nas que se posibilitará o acceso a ciclos formativos de grao superior en función da opción elixida, nas condicións de admisión que se establezan. Os exames de acceso a estes ciclos realizaránse o 30 de marzo. Pola súa banda, o prazo de inscrición para as probas de acceso a ciclos medios farase dende o 27 de febreiro ao 9 de marzo. A proba de acceso a ciclos formativos de grao medio de formación profesional constitúe un recoñecemento da competencia e madurez daquelas persoas que non cumpren os requisitos académicos establecidos para cursar estes estudos. Para poder concorrer á proba é necesario ter cumprido os 17 anos ou cumprilos no ano natural de celebración. A proba dará lugar á obtención dunha certificación na que constará a nota final lograda e a cualificación obtida en cada unha das partes que a compoñen. Este ano, a proba de ciclos medios realizarase o 25 de maio. Por outra banda, existirá unha porcentaxe de reserva de prazas para cada centro e ciclo para as persoas que accedan pola proba de acceso. A adxudicación de praza estará condicionada pola cualificación obtida na proba.